Queridos amigos, cando mañá aprobemos o presuposto da Xunta do ano 2016, que xa anticipo, será un presuposto bo. Será un presuposto que nos permita construir novas políticas. Será un presuposto que nos permita tomar as decisións que queremos tomar porque responden ao noso programa electoral e aos nosos compromisos electorais. Estou convencido, queridos amigos, que nese presuposto ten que haber novas posibilidades para as familias. Sí, pretendemos dar axudas directas a todas as familias de Galicia. Axudas directas para que os que precisen levar os seus rapaces ás escolas infantís teñan un bono guardería, ou os que non tendo escola infantil no seu lugar remoto ou na súa aldea que teñan un bono de cuidador para que realmente poidan deixar os fillos nas garderías ou nos cuidadores a través de un bono financiado con fondos públicos da Xunta de Galicia. E por eso, queridos amigos, temos que dar esas facilidades agora que podemos e agora que temos capacidade para facelo. Amigos, o queixo. Grazas a todos, grazas pola vosa implicación, grazas pola vosa este documento. Pero tamén quixera, como é natural, membros do equipo redactor designado reunións valeron para algo. Evidentemente, o segundo agradecemento é que o noso partido sigue sendo o instrumento fundamental de Galicia para liderar os intereses e donde nos trasladaron as inquedanzas ao longo do mes de agosto para que a poni se ocuparon e se preocuparon en escoitar, coñecer e plasmar e concretar. Eu, queridos amigos, o que vos pido é a reflexión de estas semanas. Agradecemento. En primeiro lugar, a todas as persoas, a todos os contextos, se non ter unha ambición renovada, o compañeiro e o resto dos compañeiros que o acompañan.